Que estamos a convertir en unos auténticos especialistas en aperitivos, en doces, en comidas así un poco raras, porque, bueno, ya vieron esa cosa ahí tan... Carmen, muy buenas tardes, Yoya para todos, sí. ¿No? Coñecida, evidentemente, en Santiago de Compostela, sí. Por esa maravillosa pastelería de las tartas, Yoya. Temos os cupcakes. Exacto. Aquí están. Pero para as mulleres de casa, que ainda non saben o que é un cupcake, de que están feitos? Cal é a receta dun verdadeiro cupcake? Bueno, pois é parecido ao de unha magdalena. Ajá. O que pasa é que levan mantequilla, levan un poquinho máis de fariña. Levan mantequilla, fariña, azucre, o sea, ovos, leite, si queredes, tamén si, en gramos, por exemplo, por 5 ovos son 220 de fariña, 220 de azúcar, 250 de fariña, ¿no? Muy bien, muy bien. Sí. Bien, entonces, o forno, a o temperatura forno de siempre, ¿no? 180, por sí, ahí. Sí, 150. 150. Ah, y baixinha. Sí, bueno, no, porque para pastelería es mejor así. Mejor, 150. O secreto, bueno, o secreto para que salgan bien, hay que hacerlo, tienen que estar toda la preelaboración a punto. Sí. Porque no pueden, o sea, una vez que se vacía en la cápsula a masa, non pode estar fermentando moito tempo, non? Porque senón é cando se desbordan ou así, non? Entón, pues hai que metelas sí, todo o tempo, no, o sea, o forno ten que estar precalentado e despois ten que ser todo. E despois vemos todas estas recreacións que xeralmente vemos nos esos escaparates tan maravillosos das pastelerías, non? Que vamos, que dan nos ganas de comer xa solamente, sí, con velos. Pero como podemos facer un cupcake para os nosos fillos, ou os netos que están agora na casa, que digas, veña, algún sabor rico. Vai, sincero, a ver, ¿con claro. qué nos vas a sorprender? Bueno, eu, por exemplo, trouxen para pa rechearlo, porque esa é a diferencia que hai ca magdalena, uh-huh, que vai recheo, vai con almíbar, e despois vai decorado con frosting ou con fondant, non? Muy que bien. Con que se fai as figuras. O fondant todo. Que é a pasta de azúcar, esa que podemos mercar nos supermercados, que veñen como paquetiños. ¿O bueno, nos supermercados suelen ser dun sabor un pouco, claro, máis industrial, non? Claro. Home, digo, máis que nada para que o sí, que podan facer. Que podan facer. Hoxe en día xa hai moitas tiendas especializadas que xa o venden tamén, por lo menos non son esas marcas que son que despois din, ai, é que moi doce. É que moi doce, sí, que parece que estás tomando claro, sucre, non? Aí directamente. Claro, pero... Ben, e como podemos facer? Bueno, Yoya, a pues, ver, por exemplo. Sí, pues... A primeira úsase un descorazonador, uh-huh, hai de quitar o centro, non? Para quitarle o centro, pois hai que dar así un xogo a man, porque senón non ven o cachiño claro. para arriba, non? Entón, isto, despois aquí, é unha manga pasteleira, teño frutos do bosque, pode ser de chocolate, pode ser de calquer sabor. Unha mermelada. Unha mermelada, pode ser rechear de calquer sabor, non? Ajá. E enchese o huequiño. Enchese, oco. Exacto. Pode ser tapar ca mesma tapita esta, aunque, bueno, enchino bastante ben. E despois co frosting, que este nata e queixo e azúcar. É un sabor. Nata, queixo e azúcar. As mesmas proporcións. Que tipo de queixo? Duntar. Duntar, o sea, das cremas de queixo, sí, non? Collemos sí. unha tarrina. Unha tarrina. Exacto. E a mezclamos. Si facedes 100 gramos de azúcar, pois son 100 e 100, non? Vale. E despois pode levar o sabor artificial, tanto un zumo, ou pode ser de esencia, ou pode ser en polvo, o sea, eso... O sea, o que vas poñer agora é a tarrina de queixo, máis... 100 gramos de... Nata, 100 gramos de nata. 100 gramos de nata. 100 gramos de queixo duntar e 100 gramos de azúcar glas. Vale, a nata ten que ter algún... Ten que estar fría. ...grado de grasa, de ser, magro. Sí, ten que ser, claro. Non máis de 35, ser, non? Sí, non pode ser light porque senón vale. non monta, non? Nada, non, isto xa non é light. Isto claro. é xa para decir, bueno, esta tarde perdo toda a dieta. Sí. Xa está. Perdo bueno. a dieta, perdo sentido, pero... Vou non disfrutar. Sí, eso. Ben, e como facemos? Entonces, bueno, para cubrir con fondant sempre ten que ter unha patina pa que pegue, non? Ben. Entonces, en este caso, bueno, botase un pouco da mesma crema esta. Ben. E trátase de botar de ir botando por todo, non? Moi ben.
para que quede todo ben cuberto. Canto pode aguantar isto? Esto, una vez que preparamos, ¿cantos sí. días podemos telos na, bueno, na casa? Na nevera teñen que ir, non? Vale. Pero os cupcakes, como é un pasteliño tan pequeno, secase moi pronto. Vale. O ideal é facelo e comelos. E comelos. Pese que podemos ter a madalena, non? Por así chamalo, sí. que esta aguanta moito máis, non? Pero non aguanta. Non, tampouco. A madalena non, a galleta aguanta moito vale. mellor, pero vale. a madalena non aguanta. Esta, si, si a queremos decorar con o mismo frosting, pois pues, hai vale. distintos tipos de boquillas, sí, non? No, perdón, perdón. Sí. É que vou poñer isto así para que vexan mellor os meus compañeiros de control. Ai, vale. Ben, fenomenal. Esta, por exemplo, que ben. Xa queremos... Untámolo xa, xa de ese preparado de mantequilla, de nata e de queixo. No, nata, queixo... Perdón, é sucre. Sí, é sucre, non? Entón, unha boquilla de estrella, poderse facer un dibuxo, non? Que este sí. parece unha... Unha flor. Unha rosinha, non? Moi ben. Entón, si temos un aplique feito previamente en fondant, que despois vou enseñar como se fai, simplemente con... Poñelo en riba, pois xa queda monísimo. Bueno, pois estes son os cupcakes de namorados. Exacto, claro. Exacto, xa queda mono. Si claro, moi ben, moi ben, moi si ben. Moito máis, non? Entón, si a diferencia de esos, queremoslo, os de fondant son moito máis elaborados, por suposto, porque, bueno, hai que ter un poquinho de imaginación e un poquinho de paciencia, de non? Paciencia e pensar no diseño. Porque no fondant, diseño. É para que se fan unha idea, é como unha pasta de azúcar, non? Azúcar, gelatina e glucosa, realmente, claro. Que a glucosa está presente claro. moito. Hai que traballala, pois, como unha plastilina, non? Mais exacto, ou menos así, coas exacto. mans, se van facendo as formiñas para decorar exacto. estos cupcakes. Moi ben, e seguimos, entón, este faz igual, quítase o corazón, muy por bien. Exemplo, eu moitas veces que, bueno, nese boto ya almíbar porque queda moito máis mollado, ¿no? Vale. Entón, unha vez que o se bizcochiño, claro, por sí, dentro queda claro, máis molladiño, máis jugosiño. Sí, exacto, botase o almíbar. Muy e bien. O recheo. Almíbar que o fas ti, sí, sucre e auga. E despois podenselle botar pieles de naranxa, de limón, podenselle claro, para que teña outra podenselle botar un licor tamén, tapámola de novo, un ratiño, moi ben. E volvémola a cubrir porque sempre ten que ter algo para pegar o fondant, non? Porque senón non pega, non? Non pega, o sea, é que despois o mordelo vai che vir a capa separada, claro, vai che vir a capa. Pero todo bueno, isto é un proceso, eh? Sí. Pero para unha tarde así de choiva, como estamos a vivir, exacto. e que non pode ser a calle, a rúa por eses ventos, pois mira, facémolo cos pequenos, que además disfrutan, sí. encantalles. Bueno, este, por exemplo, é o color negro, non? Unha vez aberto, o fondant, canto tempo aguanta? O fondant é como o café, como o azúcar, non ten caducidade, porque ten moita azúcar. O que pasa é que o aire seca. Entón, que temos que facer? Moi cuberto sempre, para que o aire, porque senón o aire seca. Isto é gelatina, é glucosa e azúcar, o sea que... O metemos a neveira ou fora? A temperatura ambiente, a temperatura. Sí, pero moi cuberto. Isto, ves, é como unha pastelina, claro, para que ablande un pouquiño. E despois, con un rodillo. Cantos anos facendo estas cousas? Agora vou pa 5 xa. 5 anos? Sí. E os teus, tes fillos? Non, teño sobrinhos. Pero os sobrinhos estarán todos encantados. Bueno, ¿no? Teño un solo, tampouco non teño moito, pero está moi encantado. Home, claro, coa tía, imagínate, sí. veña, cando chega Halloween e todos esos cupcakes sí. e galletas, non que, que adornan tanto as pastelerías. Sí, ves? Entón, eu traía vos pa que vexades que con poucas ferramentas podese facer un bo dibuxo, porque claro, isto que ten, canto máis ferramentas tes, pois máis claro, posibilidades. Claro, moldes haberá moitísimos, claro, porque despois por vemos os dibuxos dos nenos, claro. os dibuxos dos animais, cortadores de, que di... de coches, os cortadores que digan love, hai un montón con expulsor, sin expulsor, hai un montón de... Isto vale para facer tamén os homes? Sí, home, de home, mira, eu que iba a chamarte. Dieta, pero dame eu igual. Que iba a chamarte. Digo, eu vou poden facer os homes. Sí. Eu vou facer isto, non? Home, eu claro. fixe moitos reportaxes de cupcakes, xa te digo aquí. Ah, sí, bueno. sí, sí. O sea, sei facer. Eres un experto. Bastante. Bueno, a ver, está facendo aquí. A base.
Ava, luego colleres, Love, buenas tardes. Mira, está Aixa extendendo fondant pretiño para hacer a base. Bueno, para algo similar a ese. Yo podí comer, ¿no? No, sí, no hay problema. Pues como. Él, como ya, vamos, entró en un gimnasio desde comenzó de año. Sí. Ahora se puedo comer con el Pepe. Y al lindo sofá está mirando, mirad. Ahora teníamos que decir, están caducadas. No, esas están feitas. Están feitiñas, ¿verdad? De antes, sí. Por un momento asustámonos que pensamos que era un carallo de mar esto. Ay, claro, claro. Estabas deshaciendo una cosa. Tan negro, eso es verdad, ¿Ves? Mira, que queda cubierto. Esto es fantástico para los pequeños, ¿eh? Para los pequeños, porque sí, pueden hacerlo. Yo hago muchísimo con mis nenos, de verdad. Todas estas cosas entretenos. Esta para poñerle así. ¿Qué llevas poñer? Así. Pel de cebra. Bueno, ¿no? Estamos haciendo a base que se está comiendo Ricardo tan ricamente, mientras eu miro, también hay que decirlo. Está muy bo, ¿eh? Está bo. Muy bo. Sí. Este Meña. Azúcar puro, pero está tan bo que da igual, ¿eh? Bueno, decimos así. Non está descastigado, por la si queredes vir, podedes vir. Non está descastigado. Ay, porque están mirando ahí. Sí. Están mirando Carla, Raquel, están... Tengo do vestido. Ay, do vestido. O mellor de todo é que se pode... Mira, é como o meu vestido. Cosa de dieta, ¿no? Claro que sí. Non ten por que ser todo azúcar, engordar. No. Además que é caseiro. O sea, que non leva nin con conservantes nin grasas que non son naturales. Que non son naturales, é todo natural. Exacto. Bueno, é importante. Zoa. Que bonito. Bueno, que ben traballas esta fondant. Estas non son atas que se compran, ¿eh? No, por eso. No. A ver, que se compran hai que untalas un pouco con grasa. Claro. Porque non resbalan deste xeito, ¿eh? Ah, vale, claro. Que había que untalas con grasa. Claro, por iso non había claro. Xeito. No, tamén sabes que sobre a superficie que se fai, porque se si sobre pedra ou sobre madeira directamente pegase. Non, pero no, eu fago sempre con un plastiquiño de debaixo para porque, que resbale. Sí. Pero hai que dicir que notase que é natural, porque sí. As que se mercan sempre tens que mezclaros con un poquinho de grasa para no, que queden claro, máis. Claro, e o sabor final imagino que será como todo, tampouco o mesmo comprar unha magdalena do super que facela na casa, en este caso, claro. Igual, claro, que además sabe diferente tamén, ¿eh? Porque non é o mesmo sabor, eso é certo. No, claro, hai moitos produtos xa preelaborados que tamén teñen sempre o mesmo sabor plano, claro, ¿no? Entonces, estamos aquí todos que nin que fósemos a facer aquí o trasplante de fígado máis importante. É unha manualidade, claro. É como unha clase de pretenoloxía. Sí, claro. Pero que non é sin selo, No, digo, non é. Digo, se guarde, sí. Non é nada sin selo. Bueno, hai que planificalo. O deseño hai que planificalo. Pero os pequenos, de verdade, sí, facer sí. Isto. E as galletas tamén, que un día yo ya tes que vir para facer sí, as galletas. Sí, as galletas a mí gustan. Faltan nos hotel, parecemos aquí unha reunión de señoras, bueno, na tarde, falta eso. Temos que vir a pero con este hotel, Cos cupcakes, un bote, un bo café. Oxe, préstase, xusto. E aquí... Oxe, préstase, hai unha tarde aí, verdade, Raquel? Auga. Simplemente para pegar fondant contra fondant e con porque auga. Hai pegamento comestible para estas cousas, sí, ¿no? pero con auga. Auga, sí. Moi ben. Porque ademais o pegamento comestible brilla un pouco. Bueno, este tamén, pero despois absorbe-o, ¿no? E despois queda sequiño, sí. Sí. Para facer a piel de cebra. Claro, ¿no? Que para os nenos é ideal porque aparte de que ser como unha especie de manualidade, ¿no? Claro. Que os pasan pipa. E compiten. Compiten a ver a quen te claro. Queda o cupcake máis chulo sí. E despois merendan, come, ¿no? Sí, sí, bueno, sí. Hai un montón de obradoiros agora tamén para nenos de cupcakes sí, e todo. Sí. Para que aprendan, é verdade. Esas cousas son maravillosas porque bueno, colaborar, comer, axudar, arte efímero, como digo, claro, porque foi efímero. Imaginación que non ven das consolas, exacto, tamén hai que dicilo, aínda que pode empregarse perfectamente un ordenador para ir collendo ideas, que iso tamén está ben. E agora, para que vexades, sí, bueno, aquí teño a boca, non? Que a boca, sí. Que a fixen dun corazón, que era Rolling que Stone. Sí. Falta lingua. Sí. Falta lingua. Con purpurina ten, non? Ten. Por eso. Aquí, comestible, claro, non empregades a purpurina da casa. No. No. Vermello de Nadal, con aquí. Sí, son capaces sí. De usar os pequenos a purpurina que teñan sí, aí do colexo. Todos os colorantes son de orixe vegetal. Por exemplo, ese sale da remolacha. O sea, esa composición non é bueno, nada como químico. Bueno, como vai quedar isto, Yoya? A ver, sí, este simplemente boca, con poñelo aí. Vai un poquinho de auga. Exacto, un poquinho de auga e xa vai aí. Vale. E xa queda todo. E os pinceles, por sensual. Favor, que sexan os específicos. Claro, eso porque sí. Porque tamén, os meus fillos son tremendos. Non, este non, cariño, leva pintura do outro día. Claro. Os meus fillos, bueno, sí. Ponlles todos. Que non empreguen rotulador para isto na casa. Eso non. Tamén.
Porque hay rotuladores también que dibujan porque se comen. No, son rotuladores de toda la vida. Para un vestido, por ejemplo, bueno, yo era para enseñaros a hacerlo, para que veáis que de un corazón puede salir a boca. Quedamos aquí, ¿no?, aprendiendo contigo, Yoya, porque sí, nos tenemos que irnos a esos minutos comerciales que siempre matannos a todos los programas, pero que son necesarios para la existencia de la televisión. Exacto. Con cual, después, atentos, porque xa o dicen ahí unos minutos, que boas tardes seguirá muy, muy de preto os grandes suicios que os que se enfrenta pues Fernández Castiñeiras. Xa saben que é o electricista da Catedral de Santiago de Compostela. Oxe suspendido. ¿Por qué? Después falaremos do tema. Así que xa saben, unos minutiños, boas tardes.